A ver, que fixemos? Que programamos? Pois programamos un robot para que se movera sobre a liña negra e non se movía, non se salira. Antes non se movía e tuvimos que volver a programar. Primeiro é cando están nunha liña recta é que vaya recto. Despois, cando están nunha curva, que vaya seguindo a liña de cor nun lado, porque polo outro o sensor non o lee porque está en blanco e va seguindo a liña negra polo sensor que a vai vendo. Vale, collo. Para que vaya como nós así mandamos. Por exemplo, ahora enseñamos, por exemplo, le mandamos que vai para adelante. Se vai para adiante. Aceleramos ao medio, aceleramos así. E para atrás non pode ir? Sí, aí va. Bicho para atrás. Ajá. E para... Rubén, que estás facendo co robot? Que fixeches? Chámame Isabela e he programado este robot para que poña os segundos, o sea, os minutos e as horas que han pasado. Por ahora han pasado 7 minutos. Como programaches isto, Isabela? Pois o programei poñendo fijar horas, fijar minutos, fijar segundos e despois o subí ao Arduino. Non aparecen os segundos porque non caben. Isabela, vou explicar o que fixe co robot. Programeino para que tivera un sensor de proximidade. Ensínanos, como fai? Alonxa a man. Achega pouco a pouco. E de 10 a 3 fai un sonido aún máis curto e cando xa está xusto en 3 fai un sonido máis agudo. Acerca a man xusto ao sonido máis agudo. Ahora vai te alonxando. Pero, daquela, se non foi feito así, como é que vos programastes? Pois, con este programa o conectamos os dos aquí, por exemplo, ponemos, eu que sei, programa de bot que vaya para atrás.